Concluídos os traballos de demolición do antigo Museo do Mar de Noia, a Dirección Xeral de Patrimonio deberá realizar novas catas para descartar a existencia de máis restos arqueolóxicos. Compre recordar que a aparición dun treito de muralla medieval nos baixos da edificación provocou unha importante demora de preto dun ano, ao tempo que unha modificación do proxecto. Os traballos de demolición desenvolveronse extremando as precaucións para non danar os vestixos de gran valor arqueolóxico. Esas autorizacións conlevan en todo momento o seguimento dos achádegos da muralla para facer esa labor de demolición das paredes do edificio e da cuberta. Foi preciso colocáronse o textil sobre a muralla e colocar tamén area para que non se producise ningún risco de caída dos elementos da cuberta ou das paredes sobre a muralla e que pudera danalas. Fixose esa labor de retirada nunhas condicións satisfactorias, con unhas condicións de máxima cautela para evitar calquer dano a ese elemento arquitectónico e agora o que se pretende é facer unha supervisión e presentar o proxecto de control arqueolóxico que permitiría o seguimento das labores de excavación que se desenvolverán ao longo das próximas semanas e paralelamente preténdese xa tramitar a licitación do proxecto construtivo. A planta baixa destinarase a centro de interpretación destes restos que serán expostos e debidamente conservados, o que suporá un atractivo máis do novo museo. As plantas superiores albergarán parte da enxente colección do Museo do Mar, que ata o de agora non podía estar exposta debido á falla de espazo. O resto dos fondos poderán ter saída a través de exposicións puntuais, talleres ou mesmo os medios de consulta interactivos dispoñibles no propio museo. Nas plantas primeira, segunda e baixo cuberta, o que se faría é adicalo ás distintas exposicións por parte de elementos xa característicos do Museo do Mar, algún desos elementos que xa estaban expostos no Museo Antigo e outros dándolle un carácter máis interactivo con paneis, con pantallas e demais que permitan non só a visualización deses elementos característicos do museo, sino tamén que a través de paneis interactivos os visitantes podan visualizar algún dos outros elementos que eles teñen almacenados ou que teñen a súa disposición, porque sería imposible que nesas dúas plantas puderan caber todo o volumen de material que teñen para expoñer. A previsión do Executivo é que o novo museo poida estar operativo a principios do próximo ano.